Atopar un punto en común e solucionar posibles diferenzas que poidan xurdir no seu do cuatripartito de Cambados. Esa é a intención da alcaldesa Fátima Abal en canto ao anuncio que facía pasada semana o seu socio de goberno José Ramón Abal de Cambados Pode, cando anunciou que o cuatripartito de Cambados estaba roto. Bueno, eu apelo, xa digo, ao diálogo e sobre todo a mirar polo interese polo ben dos veciños e veciñas de Cambados que realmente son o importante. Entón, pois, reunirémonos para falar non só os portavoces municipais, senón todos os concelleiros do equipo de goberno, falaremos, tentaremos volver a superar estas discrepancias internas que temos entre nós e, sobre todo, para non alertar os veciños e que non teñan esa sensación de inseguridade ou de que hai un desgoberno, non? Fátima Abal apela ao diálogo e afirma que posiblemente a semana que ven se reúnan todos os membros do equipo de goberno para intentar abordar este problema. Que vamos a mirar que o que pase se xa o mellor para os veciños e veciñas de Cambados, eso teño moi claro. Goberne quen goberne, miraremos polo ben e polo interese de todos os cambadeses e cambadesas. O voceiro do BNG tamén compareceu ante os medios e recoñece que a lealdade e o respecto aos acordos son fundamentais para manter o cuatripartito. Víctor Caamaño aboga, ao igual que a alcaldesa polo diálogo, e solicita unha reunión de seguimento do pacto para evitar este tipo de situacións. Arreglar as desavenencias e ser capaz de traballar máis en equipo. Sabemos que non é doado, que para as forzas políticas é complicado ese tipo de cuestións, pero bueno, o Bloque tamén considera que o buscar consensos para o cidadán é o mellor. Vale, nunca ten posicionamentos extremos, sempre hai que antes chegar a acordos e buscar o que para a xeneralidade do cidadán lle vai a convir. Entón, nos estamos, porque bueno, apostamos desde o principio por este modelo, somos conscientes, quedou moi claro e patente que nos estamos dispostos a ceder en cousas que eran prioritarias noutras ocasións, e ese é un pouco o que buscamos con todos, non? Pero para iso hai que encontrarse, hai que organizar unha reunión, hai que sentarse, cada un ten que expoñer con calma o que cree que funciona mal e tamén facer propostas para que iso funcione ben de cara ao futuro. Tanto para os socialistas como para os nacionalistas, os cambadeses son o primeiro e recoñecen que con esta coalición non ía ser fácil gobernar, pero tampouco imposible. E entre ambos esperan que se poidan superar estas diferenzas da mellor maneira.